Chegou a patrona, pero canta xente hai aquí, Dios mío querido. Nieves, Nieves estuvimos en Vigo, e non che dixo nada. Bueno, tamén estuve onte máis hoxe, depois já me vin para casa, porque andaba por aí paseando. Espera, como non me souben os mensajes, pois non puxen as gafas, eso para empezar. Nieves desde Vigo, hola a todos, encendín o aire acondicionado, ide pasando todos. Carliña, que tal, desde a playa de Cánido, a fillada e máis eu tomando o sol, mentras vimos aprender un pouco máis. Iso de estar na playa e estar mirando un vídeo para aprender cousas, non, cando se está na playa, disfrútase da playa, conta areas, home, conta areas. Moi boas, Nusquiña, hoxe non é Santa Ana, e ti non serás a Nusquiña. Si, sabes que pasa? Nunca celebrei o meu santo, nunca. E o cumpleanos, bueno, porque xo recordan os de arredor, que demais, eu non son moito de santos, entón, de feito, entérome sempre que é o meu santo porque mo di alguén en internet, se felicidades no teu día, dixo eu, ai, que ben, é que día é o meu, que non sei cal é o meu día. E entérome por eso, pero, se non... Queres salir, Caruso? Non, Caruso quere xogar. Moi boas, Nusquiña comunidade, hola, cariño, que tal de verán? Eres a única afillada que nos é fiel. É verdade, merece un super bicaso así de grande, Carliña? Carliña, vamos a mandar un bicaso super enorme, porque eres a afillada que sempre está aquí, que non nos falla, nunca. E mira, é máis, teñoche unha sorpresa, quero quitar aquí sonido, teñovos unha sorpresa. Saberedes que fai uns meses, Caruso, queres salir no vídeo? Caruso, queres salir no vídeo? Sí, pois vente. Vente, está aquí, que está a Carliña aquí a esperar por ti. Bueno, ou xa despois, se iso xa ven despois, que agora non ten moita gana. Bueno, pois fai xa uns cuantos meses alguén me falou de que había tomatillos mexicanos violetas, entón entroume unha necesidade irrefrenable de buscalo a través de internet e comprín as sementes. Plantí non me naseu ninguna, e resulta que os que me naseron eran verdes, tomates verdes. E a afillada, Carliña, que tamén o comprou, doume 2 plantas, asegurándome que eran violetas, porque foi polo que as comprou. Entón, eu tiñas na horta, van enormes, están cargadas de frutos, e aí atrás dixenlle, joder, pois volvéronos a engañar, porque siguen sendo verdes. Pero resulta que si se deixan máis tempo na planta, non todos, pero algúns sí que se volveu como un pouquiño violeta. Eu penso que non é o violeta, senón que o que fixeron foi ben un cruce, un híbrido entre as dúas especies e tal, pero bueno, que sí, que é un pouquiño violeta, Carla? Xa me dirás como van os vosos por aí. Hola, ya vamos llegando, hola, tú, hola, hoy eres verdaderamente bendecido, felicidades. Y hoy eres verdaderamente bendecido, felicidades. Bendecido. Soname raro eso. Quen está escribindo aí? Bicaso, e que tal está Lolo cun ganiño máis? Lolo! Os anos, mira, tela que escoitar falar dos anos. Son números que hai que poñer, porque xos manda contar, pero ela non conta anos. O sea, contaos porque ao soplar na vela, pero o resto do ano non lle acorda nin os anos que ten, nin os que fixo, nin os que fai, nin... Son números que hai que poñer para contalos, disque. Referíame a Carliña, o corrector puxo cariño. Vale, boas tardes. Estou acompañando a miña abuela de 97 anos. Oh, Mario, que guai! Pois vamos a mandar un bico á abuela de 97 anos, unha campeona. É como se chama a abuela? Está no hospital,
Hola, boas tardes a todos, vexote desde o hospital. Bueno, eu espero que sea porque túa abuela só ten un catarriño e que en 3 días está ben e se vai ir para a casa para comer o caldo, que no hospital pode mellorar un pouco, pero onde se cura realmente un é na casa. Así que moitos ánimos, de contadiño para a casa, e cando sea así ponnos o nombre, porque agora non sabemos como se chama a abuela para mandarlle un bico. Carliña non para na horta, na playa, uns tomates deliciosos. Hoxe é día de San Joaquín e Santa Ana. Ah, vale. O sea que aínda encima comparto o día con Joaquín, lo. Non había un día solo para min, para poñer Santa Ana. Bueno, como vos digo que a min eso das santas non hai comigo moito, así que moi boa tarde, moi bo día, boas tardes. Hola, buenas tardes desde Vigo. Aquí estamos, Elvira, nunca falta tampouco. Tellaki Duronaca, dende Vigo. Pois eu vos digo, estuve en Vigo, sorprendeume moitísimo. Hoxe pola mañán estaba paseando pola, como se chama a calle esta, que é grande, bueno, onde poñen o árbol de Navidad, toda esa calle que enfila para lá. Bueno, había un home, un señor, de uns 50 e moitos, cantando na calle. Creo que era tenor. Pus unha piel de galiña. Dijo, Dios, pero como se pode ter tanto talento e estar na calle pedindo monedas? Porque cantando a capela totalmente inundaba a calle inteira de cancións de ópera. Pero flipante, O sea, de extraordinario, de que quedábame, non porque as cancións conósoas, e dixo eu, aí ven a parte máis complicada, a que é altísima, non? Pois fixo cunha elegancia, cunha soberanía, cun deixoume flipada. Eu que non estou acostumbrada a ver así músicos na calle, ao mellor para vos é moi común, xa non vos parades a ver o talento desa xente, non? Pero é que este home doume tanta pena. Dijo, pero como non vai a haber sitio en algún, non sei, para contratar, que non me estea pedindo monedas na calle, porque facía moi ben. Moi boas tardes desde Marín, con moitísimo sol e moitísimo vento. Vento norte, mira, Damián, tamén me pasou a min, que vinme de Vigo, sobre as 5 e pico da tarde ou así, e cheguín aquí, estaba soplando un vento increíble. Sin embargo, en Vigo, sei que está calma chicha. Moi boas, Cristian, que tal? Cris, mira que o intentín e morreron os clavelitos eses que metestes as sementes. Teño que volver a plantalos, que non os plantín todos. Está por aquí, Gracia. Que tal? Moi boa tarde. Desde Uruguai temos aquí a Gracia. Que tal? Moi boa tarde, señora Gracia. Boas tardes desde Vigo, sentado no xardín, contemplando con orgullo a miña pequena horta. Pois di que sí. Non hai cousa máis bonita que sentarse a mirar a horta e tomar algo ali mentre estás a mirar para os paxaros sin facer nada. Para min é unha das máis millores cousas do mundo mundial. Saludos desde Vieite, que non sei onde é Vieite. Nin me sona. Non me sona raro, pero non sei nin onde é. Moi boa tarde, Nusca. Boa tarde a toda a peña. Que tal, Peñita? Peñita, que en vez de estar na playa... mirade unha cousa. En agosto descansaremos dos directos, non? Tanto pola vosa salud como pola miña. En agosto hai que descansar porque é verdad que apenas teño salidas e traballos e intentei non quitar nada para agosto para parar un pouquiño e disfrutar e descansar. Vou seguir igual facendo vídeos, o sea, para o canal, nas redes sociales sigo facendo vídeos, pero quero dicir, vou a parar cos directos, charlas que non collín xa ahora en agosto, bueno, teño un par delas, pero na máis. Entón, pois eso, que depois volvémonos á volta, que depois xa sei que costa arrancar, pero en setiembre aquí todo o mundo, como se fóramos para a escuela, igual. Que tal? E la Puerta del Sol. E na Porta do Sol en Madrid, dis que tamén cantan así. Hola, moi boa tarde, escuchándote mientras hago champú. Pilar, faz champú?
E como faz champú? Agora contanos a receta, o sea, unha cousa así que teñamos que saber todo o mundo aquí e que non sabemos como se fai champú. Ou faz un champú deses raros como un champú sólido ou así. Que, bueno, chamolle o raro porque non é común, non é que sea raro, pero... Nusca, miña abuela, chámase Clara, pero a prove non está moi ben. Bueno, hoxe díxome que quere ir para a casa, claro que sí. Bueno, díxome outra cousa, pero aquí non estamos pa penas. Imaxinas o que me dixo. Sí. Bueno, pois ojalá lle den a alta e polo menos que estea no sitio onde quere estar. De que sea po que sea, porque ela quer, porque ela pensa ou porque... Moito ánimo. E mandolle un biquiño moi grande a Clara, ainda que non me estea escoitando agora ou así. De parte de España, eres amiga, soy de México. De parte de España, eres amiga... No, eres amigo ou enemigo? Non sei, a pregunta non a entendo moi ben, Francisco, pero si eres de México, benvido a España. Desde Cedeira un abrazote, Miguel Ángel, que tal? Pois outro abrazo tamén. Hola desde Baleira, Lugo, son Julia. Julia Ares, desde Baleira, que tampouco sei onde é. Quero dicir, Baleira sí que me sona, pero eu nunca fun, creo. Hola desde As Pontes, nas Pontes sí que estuve traballando, ademais. Moi boas, Lía desde Marín, moi boa tarde, señora Lía. Lía, que ten aquel con o nombre de Rosalía, pero eso, Lía. Francis dinos hola desde o Grove. Cristian, tendes que mirar cando se sembran os geranios de madeira. Tes que mirar como cando se sembra. Eu sembrinos daquela que mos destes, non se van a sembrar no inverno. Non, quero pensar. Buenas tardes, después de la feira medieval, muchísima gente, saludos, Nusca y comunidad. Alicia Fariña. Pero, ¿en dónde a feira medieval? Bueno, a ver, ahora hai ferias medievales por todo Galicia. Festas, feiras, folclore, hai por todo. Pero non eu non vi moita xente, que Alicia é da Coruña, creo. Eu estaba falando de Vigo. En Vigo non vi moita xente, o que pasa que aí non sei, das e pico da mañán ou 11 ou así, atracou un transatlántico destes, como se di, un barco, unha ciudad flotante, que eu penso que collían ali 80.000 personas. E claro, o barco era enorme, enormísimo. É verdad que se inundaron as calles nun momento, pero non había moita xente polas calles. Champú sólido, xa me parecía a min. No, a calle na que escoitaches o señor cantando é a Porta do Sol en Vigo. Chámase a Porta do Sol? Pois non me sona como seguro. Donde está o sireno? Que poñen ali sempre... Eso, chámase Porta do Sol. Eu pensei que se chamaba San Julián ou San... Eu pensei que tiña o nombre dun home, quero dicir, non que era Porta do Sol. Pero, bueno, saberalo, se o di. Eu non son de Vigo, así que se morxe dali, pois supoño que sí. Unha aperta moi grande de parte de David e de Marta desde o Courel. Pois, David, unha aperta tamén para o Courel. Moi boa terra, Dios mío, que bonitas son as montañas do Courel. O que pasa que é moito frío no inverno, me imagino, pero é un sitio que me gusta, o paisaje que me gusta. Nusca, me encantas. Moi boa tarde, pero vamos a ver, se non tendes preguntas garta ou é que xa estades todos así como a velas vir? Que tal van os tomates? Se empezaríades todo o mundo a facer a salsa de tomate, a facer a mermelada, a embotar tomates, a congelalos. Quero pensar que todo o mundo está xa nesas, porque eu estou a nevera a reventar de tomates. Fixen a salsa de tomate, fixen as patacas con tomate o outro día. Teño aínda uns botes aí guardados e teño tomates outra vez para coller. Que pasou, home? Ven saludar polo menos, ven. Vete saludar.
Dis hola e depois vas te pa onde te teñas que ir. Dille aí hola a todo o mundo, xa que estás aí a roñar. Dille aí quen manda. Váiseme da mesa. A onde me vas? Aquí. Mira de pedazo rabo ten caroso. Ola, desde Ourense, xa lle din ao dediño, Samil Cheiño. Desde Suíza, Nusca, como gusta verte na tele. En tarde piaches, que guai! A min tamén me gusta moito ir á tele, que conste. E a verdade que o paso moi ben, é un programa que, non sei, síntome super ben ali, a xente, os compañeiros de traballo, o equipo, todo, o sea, o equipo que está detrás, todo o mundo, síntome super ben. Así que, moitas gracias. Eu agora tamén miro pa a horta porque só podo traballar ca man esquerda, porque fracturei a mandar, Flora, desde logo, miña filla, home, se pudera escoller era mellor a esquerda, pero a min fálame de fracturas e sinto como un dolor casi físico no sitio que me dis. Entón, entón, cuidado. Se sembran de setembro a outubro ou en primavera de marzo a maio. É que se o sembras en setembro ou en outubro, colle moito frío. Como van a ir? Bueno, ao mellor sí, non sei, pois terei que probar logo. Pois agora espero. De setembro a outubro, pero se o sembras en setembro ou outubro, sacan a cabeza, están en noviembre, chegalle todo pleno inverno. Como se van a sembrar con tanto frío? Entón estalos que tapar, hainos que cubrir. Vou a ir a recoger mis primeros tomates de la temporada. Moi ben, vale, pois ojalá que che saliran super riquísimos. Hola, chego tarde, comunidade. Celi, onde estabas metida, logo? Onde me estabas metida? Si, mañana hago tu receta de salsa de tomate. Que aproveite, Patri, fai moita, como di miña nai, porque vai vos a gustar un montón. Eu teño unha pregunta sobre os pimentos de fora. Este ano, que lles pasou? Eu teño unha pregunta sobre os pimentos de fora. Que pimentos de fora? O sea, os pimentos son todos de fora. Non te refieres ao mellor a unha clase de pimentos, non? Que ven de fora do estranxeiro. Porque todos os pimentos son do estranxeiro. Non hai ningún autóctono daqui de Galicia. Nin o pimento de Arbón, nin o de Arnoia. Pero de fora ao mellor refiereste que ao mellor tes un invernadero e uns plantástelos dentro do invernadero e outros plantástelos fora. Mira, a miña primeira pregunta é, se non tuvestes colleita, a ver, porque o que é a flor do pimento é unha flor que abre, o sea, que pon exposto o polen. Non é como a do tomate, non sei se sabedes, pero, bueno, a flor do tomate, o que ves aberto son como se foran pétalos, pero o que é a parte onde ten jardada os pétalos, os sépalos, o pistilo, o polen, está como pechado, polinízase ca flor pechada, totalmente pechada, así, pechadiña. Por eso, para que os tomates se poidan polinizar, ten que haber vibración, porque a flor é pechada. Non pode ir, neste caso non hai insectos que podan ir a polinizar, nin as mariposas, nin as crisopas, nin as mariquitas, nin as formigas, nin as moscas, porque non poden entrar adentro da flor para polinizar. O mellor para polinizar as flores dos tomates son os abejorros, porque cando fan esa vibración co corpo e cas alas, cando se moven, iso é o que fai que a polinización poda ter lugar. Estou falando dos tomates, que son os que teñen a flor cerrada, pechada, e polinizan ca flor pechada. Depois pode abrir un pouquiño, pero xa está a flor morta, e xa empeza a salir do fondo da flor, seca xa unha boliña, que vai a ser un futuro tomate. Pero no caso dos pimentos, os pimentos, aínda a pesar de que son da mesma familia de plantas que os tomates,
porque son solanáceas, a flor do pimento abre totalmente, está totalmente aberta e expón o seu polen ao exterior. Co cal, calquer insecto pode axudar ca polinización, incluso xa solo o vento. O vento xa pode polinizar tamén. Pero se me dis que non tuvestes colleita ninguna, a miña primeira pregunta é: botastes algún tipo de insecticida? Que me dá igual, quero dicir, se fores a miña alumna e berrábache por botalo. Non se poden botar insecticidas, porque os insecticidas non seleccionan, non son selectivos, non se preguntan este bicho será bo ou malo, este será o que quere liquidar ou non o fai así. Entón, ti botas un insecticida porque pensas que tes unha plaga e matas insectos, todos. Entón, se falla polinización, porque non houve insectos, porque botastes un insecticida, non hai fruto. Esa é xa a primeira, la primeira en la frente. Se me dis, pois non botín ningún tipo de insecticida, nin tal, pode ser tamén que cando as flores estaban abertas, chovese, regases por riba, que os pimentos non se poden regar, bueno, nin casi nada, se pode regar así alegremente por arriba, porque se lle mollas o polen non é viable, deixa de ser útil e o polen mollado non poliniza. Sin polinización non hai pimentos. E despois, non sei, tiría que ver como os tés, tiría que ver polo menos algunha foto, porque é que senón é imposible. Eu intentando adivinar así que teñen, pois non sei. Eu teño uns pimentazos, o sea, este ano unha fartura de pimentos e de tomates. Non podo dicir, este ano non houve pimentos. Na miña horta, bueno, enseñen un vídeo outro día, pero teño os pimentos a tope de power. Los tomates maravillosos este año, pero non sei que le pasa a las fresas que me quedan diminutas, como se lle faltase algo. Que pode ser? A Cristian, os tomates van lentos, non pasa nada, xa madurarán. Lía, os meus tomates empezaron a madurar aínda esta semana pasada. Pode ser, porque non todos os climas son iguales, e iso tamén pode ser. Pero o das fresas, tellaki, quero pensar que no seu día, en febreiro, ou en xaneiro, en febreiro, ou todo máis en marzo, que saneastes as fresas, que as levantastes, ou que plantastes unhas novas este ano. E quero pensar que sabes que as fresas necesitan unha terra un pouquiño máis ácida, que sempre lle ven ben que sea ácida, porque encanta o entorno ácido, para dar ben, e necesita moitísima fertilización, pero moitísima fertilización a tope, e darlle como impulsos, non? Pois ao mellor unha vez ao mes non estaría de máis. Pero se me dis que a túa terra é ben fértil, que tuvestes cuidado de botarlle bastante compost, que lle botastes tamén humus de lombriz, que tes a terra ben, pero aínda así as fresas fallaron. Teño que pensar que onde fallastes foi no riego. Mira, todas as plantas absorben os nutrientes pola raíz. Eso sabémolo todo o mundo. Pero, se falta agua, a planta non absorbe nada. Pode estar rodeada de toneladas de nutrientes que a planta non absorbe nada. En seco as raíces non funcionan. Solo funcionan porque a planta non respira. Nós temos un sistema pulmonar que facemos eso, non? Porque temos pulmóns. As plantas non teñen pulmóns. Entón, o seu sistema circulatorio, digamos, o seu sistema de respiración, para que circulen os nutrientes, é a agua que meten por abaixo, fan como se fora unha pajita. Ti chupas cunha pajita e o líquido de abaixo sale por arriba, pola pajita, non? Porque é por onde estás ti bebendo. Pois a planta pasalle unha cousa parecida. Fai a transpiración a través duns buratiños invisibles para os nosos ollos que se chaman estomas, que ten nas follas, que son como se foran unhas boquiñas, e ábrenas para transpirar. Entón, soltan por aquí gases, e entón fai como un vacío e fai que a agua se poda absorber. Se lle falta agua, pechan os estomas.
e non fan eso. Entón, se non fan eso porque non hai agua, deixan de absorber nutrientes. Entonces, as fresas o que lle pudo faltar foron nutrientes porque faltaba agua. O sea, unha planta como unha fresa, como un tomate, como un pimento, son plantas que pensade que en moi pouquiños meses nacen, crecen, reprodúcense e morren en moi poucos meses. O sea, a vida útil dun tomate ou dun pimento son, que, 6 meses, todo máis. A útil, dando frutos, son 3, todo máis. Ou se me colles con boa temperatura e así. Pero dadevos conta que en eses 3 meses de produción que ten unha planta de tomate, ten que apurar moitísimo, ten moito que facer. Ten moitísimo traballo, porque unha planta de tomate botache quilos e quilos de alimento, e eses quilos de tomate, de fruto, non os saca da nada, non salen porque sí del Espírito Santo. É todo polo que beben. Entón, se carecen de agua, a planta vai a sufrir moitísimo, a planta vai a darlle de comer o que poda a eses tomates do que ten reservado, do que ten en reserva. Entón, perde vida. Nunca debería de faltarlle agua, nunca debería faltarlle agua nin a un tomate, nin a unha fresa, nin a un pimento, nin a unha berenjena, porque son frutos que en moi pouco tempo teñen que facer moitísimo traballo. Entón, non podemos frenar a súa creatividade deixándoos pasar sede, porque eses 3 ou 4 días que pasaron sede estuvo tirando de reservas, e non, unha planta de tomate non ten as reservas como ten un carballo, por exemplo, non? Ou algún tipo de suculentas que cargan as súas follas ou o seu tronco de agua, unha barbaridade, e poden botar sin beber 2 anos. Hai suculentas que poden estar sin beber 1 ano e medio, 2 anos, e non lle pasa nada, porque teñen moita reserva. Pero unha planta de tomate non ten tantas reservas. O sea, xa nin chega a facelas, porque toda a reserva, todo o alimento que é capaz de construir a través dos nutrientes, de facer a fotosíntesis e transformar eses nutrientes en azúcares esenciales para que poida facer a súa todo, reproducirse, botar fillos, medrar, botar frutos, maduralos. Entonces non fai reservas porque non as necesita emplear toda a súa energía nos seus frutos. Entón, teño que pensar que ao mellor tuvestes as fresas con carencia de agua. E se teñen carencia de agua non botan fruto, Tengo un campo que non produce nada. Como podo hacer para el año que viene? He pensado comprar un camión de compost y mezclar con la tierra. ¿Qué te parece? Abril, mayo. Non sei onde está esa terra, non sei se esa terra estuvo descansada. Abril, volveme a escribir, porfa, e dime onde está esa terra, porque que senón non sei moi ben como te axudar, pero volveme a escribir, dime onde está a terra, se estuvo sin traballar nada de nada, que ten plantado ali agora, se só ten maleza ou ten algún tipo de planta ou así. Vente, home, vente. Está aí a maullar. Hola, este año no consigo judías verdes, se caen para abajo, aunque tienen flores, pero nada, ni se sujetan al tutor. ¿Qué puede ser? Alicia, están débiles, pois non che sei dicir, pero eu xa dixen moitísimas veces que as xudías é un tipo de planta que pertenece a unha familia de plantas que apenas necesita nutrientes. O sea, válelle cos residuos de nutrientes que deixara a plantación anterior. Ti plantastes aí antes, pois non sei, patatas, repolos ou o que queiras. Pois, sin facer nada máis á terra, esas xudías se lle chegaría. Non necesitan, é máis, é contraproducente que se fertilixen demais, porque van a botar moita folla, van a botar vanse encher de pulgón por aplicarlle ao mellor demasiado nitrógeno, e iso tampouco non lle é bo. Entón, pois, eu que me preguntedes así, por que se me cae? Sin ver unha foto, sin ver como as tes plantadas, sin ver o lugar, sin ver o sitio,
eu non podo dicirche por que pasa iso. Podo como facer, bueno, vou a tirar un cohete ao aire a ver si pode ser eso, pero que sin máis datos ou sin foto, non sei, non che sei dicir, porque pode ser por tantas cousas. Sobre todo, as xudías tamén necesitan moita agua, sobre todo cando están empezando cas vainas, non lle pode faltar agua, porque senón nas enche ben, non fai unhas boas vainas. Dádelle o dedo, faltan tal, Nusca, temos unha lesma? Donde está? De onde eres, señora guapa? Bueno, home, Julio non se pasou. Vamos a dar un voto de confianza. Ola, que gatiño máis bonito. Un saludo desde Láncara, ou Lancara, Láncara. Tampouco non sei onde é. Eu dinchos a finales de maio, ao millor foi un pouco tarde. Pois pode ser, Cris, porque eu, ademais, non os plantín cando mos destes, plantínos, pois, non sei, dali xa un mes ou así. Entón, agora sí que os tiña xa así, e no trasplante, que xa estaban débiles, e no trasplante sufríronme moitísimo, e se queda un ali, xa queda moitísimo. Non só eso, sino que los insectos contaminados pasan por una cadena de atrofia, nos los comemos. A ver, no solo eso, sino que los insectos contaminados pasan por una cadena de atrofia. Non entendo que significa iso. Nos lo comemos nosotros mismos. Debe de ser que quere dicir que ao botar insecticidas, pero, bueno, o insecto morre, tampouco non é que o comamos. O outro día, o canal de La Huertina estaba falando do pepino melón e recordeille o teu vídeo onde falabas da planta. Agora debe de ser seguidor teu. É que Toni, o da Huertina de Toni, estuvo dando unha charla no mesmo sitio que estuve eu, que pasa que ele estuvo un día, eu estuve ao día seguinte. A min antes gustábame o de La Huertina de Toni, pero non sei, fai moitísimo xa que non, estou falando de fai anos, que non sei, non me gusta ahora moito. Pero, bueno, está ben que, o sea, o do pepino melón e a fiebre española, penso que tuve en parte de culpa. Estou encantadísima. Ola, Nusca, saludos a todos desde Celanova. Nusca, sobre os efectos das fases da lúa. Algúnha recomendación? A miña avoa sei que dicía que os sábados a lúa non tiña forza e se podía plantar. Mira, o da luna é verdad que non está estudiado como para... Siga habendo lesma? Nin as patacas son autóctonas de Galicia. Claro que non son autóctonas. Non hai, mirad unha cousa, autóctono, xa non dixo de Galicia, de España, autóctono, nada, casi nada. En Galicia, si hoxe seguíramos comendo solo plantas autóctonas de Galicia, estaríamos comendo as landras do carballo, os castañas, pode ser, os abruños ou os abruños, que son os do espiño manso, non sei, e amoras das silveiras, por exemplo, comeríamos tamén. Tamén poderíamos comer, por exemplo, os couselos ou conchelos, ombligos de Venus, e seríamos uns expertos agora mismo en cultivar e comer e consumir eses produtos. Pero autóctono de Galicia, o 95% ou máis de produtos non son autóctonos de Galicia. O que temos son variedades de produtos autóctonos traídos de outros hemisferios, de outros países, de outros continentes, e o que temos son variedades locales que
despois de moitos anos, foronse perfeccionando, foronse adaptando ao clima local donde se empezaron a facer, e gracias ao bo traballo da xente que os cultivaba, hoxe temos variedades, moitos, pois, eso, con denominación de origen, como é o pimento de Herbón, pero non é autóctono, é unha variedade local, moi arraigada, pero nin tomates, nin millo, nin pimentos, nin patacas, nin berenjenas, nin frutales, nin cítricos, nin peras, nin masáns. Todo foi traído de outros sitios, de outros continentes. Autóctono de Galicia, amoras das silveiras, landras dos carballos, o mellor o vieiteiro tamén, o sea, as abruñas dos vieiteiros, eso, pouco máis. O dente de león, o mellor tamén, ou así, pero pouco máis. A ver, espero que esteas teniendo un buen día. Estás guapísima, non vou estar, eu sempre estou guapísima. Estou tendo un día maravilloso. Ola, Nusca, desde a Coru, que tal, Aurora? Aurora, moi boa tarde. Tu veches toda a culpa do pepino melón. Toda, non o sei, pero que, o sea, eu nunca vira, eu levo anos atrás dele, anos intentando, plantando, mirando como era o cultivo antes de enseñárvolo a vos, moito antes de enseñárvolo a vos, pero eu nunca, antes de min, nunca vin un vídeo de unha persona española que cultivase eso aquí en España, nin en Galicia, nin Gallego, nin ningún lado. Eu os vídeos que miraba sobre os coidados do pepino melón, sobre o cultivo e tal, asiáticos, vídeos asiáticos, e trajábamo vídeos sin baixarlle o sonido, o sea, eu só escoitaba chin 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 chan han chun pen, an can chun kin kin chun pen, kan chun chun, an can chun chen chin chun chin chan. Iso era o único que escoitaba. E o que aprendín do pepino melón, para volo enseñar despois a vos, mas para telo eu, claro, na miña horta, foi vendo vídeos de persoas asiáticas falando en chino, en japonés, en coreano, todos por alá. Así que, o sea que, eu non tuve impedimento ningún para seguir mirando eses vídeos, para que depois me digan que son mala por falar en gallego. Eu plantei xudías hoxe, según os vellos, as xudías do día da Santana son as mellores. Eu teño o pepino melón, a tope de power está. Teñen que madurar, fai falta moito sol. E a ver se agora en agosto lle ven bastante o soliño para que poidan madurar ben, porque senón, xa sabedes, en verde sabe a pepino e maduriño sabe a un melón que non está maduro de todo, nunca ten ese dulzor que ten o melón. Pero, sí, biquiños desde Salceda. Mira unha cousa, eu plantar os xudías agora mesmo, en julio, das de mata alta, nas plantaría, porque eu estou segura que non chegan a tempo. Pero de mata baixa, eu son das que planto xudías si me peta a gana en setembro tamén, porque en un par de meses as xudías de mata baixa, as que son amarillas, as redondas sobre todo, dan rápido. Ao mellor en un par de meses xa che están dando. Entón, bueno, pois sí, pero bueno, eu das altas non plantaría. Biquiños desde Salceda, ola, Nusca desde a Coruña, que tal estou? Estás moi ben, Aurora. Eu tamén estou moi ben. Mellor plantaos nun sitio que non teñas que trasplantalos, ponos nunha maceta grande, porque trasplantalos é delicado. Xa, Cris, pero date conta que as sementes son diminutas, son moi pequeniñas. O sea, como non vas a facer un trasplante de unha semente, porque, ou como, non entendo, bueno, pois vouche facer caso, vou non plantar logo nunha maceta, entón se enterra moi solta, vou ter que peneirar un pouco o sustrato de compost ou así. Bueno, pois vou non intentar plantar na maceta. Nusca, lo de las judías, e sería unha lástima, demasiado abono agua. Nusca, lo de las judías, y sería lástima, demasiado abono agua. Otra pregunta, ¿por fin conseguí el pepino melón por internet? Y si o conseguiste por internet, a planta, conseguiste comprar unha planta por internet?
Iso sorpréndeme, porque, sabes que pasa? Desde semilla non é viable. Caroso, queres salir, non? Vou a abrir a porta porque está chorando. A ver, vente. Dios, me mirou nin para atrás. Tiña gana de salir. Creció mucho y echó muchas ramas. Me dará fruta este año, muchas gracias. Non sei onde eres, Alicia, non sei cando plantastes. Entón, non che sei dicir. Sería posible que che dera fruta se xa tuvera ahora algunha fruta, pero é que, claro, é que non sei de onde eres. Tesme que dicir de onde eres, Alicia, porque non é o mismo que seas de Palma de Mallorca, que seas de Gran Canaria, que seas de aquí de Galicia, que seas de Ourense, sabes? Porque é unha planta que o fruto tarda moito en medrar, pero en madurar tarda moito máis. O sea, pode levar desde que chega a ser grande un par de meses madurar, Entonces, claro, vamos a empezar agosto, se aínda non ten fruto, agosto, aínda que lle medrara algunha hora, agosto, septiembre, mediados de outubro, terías así algún pequeno, que non lle dá tempo. Sí que vas a ter fruto, pero depende de onde seas, porque necesita aínda moito calor, eso. Hola, mitad. Hola, mitad. Hola, que tal va esa nueva planta en la chousela? Que planta? Que planta comprín nova? É que eu estou seguido a comprar plantas, ainda que vos pareza que non, pero... Un cactus. O sea que comprei unha suculenta. Esa non foi para a horta, foi para aquí. Esa quedou por aquí no potín da casa. Coñeces o Pluerri híbrido ciruela e cereixa? Non sei o que é, non sei. Pluerri híbrido ciruela e cereixa? Non, pois non teño. Non sei nin o que é. Ola, Nusca, ahora que xa as tomateiras teñen o froito, aínda convén sulfatalos co leite con bicarbonato. Por suposto! Mira, nata en verso. Depende de como teñas a túa horta. O leite con bicarbonato para min é un aliado buenísimo, porque lle podes botar á planta todo o que queiras e todo o que che dé a gana. Non é nunca moito, non te pases, porque se ten moito cheiro a leite, podes atraer algún tipo de bicho indeseable. Non o sei, nunca botín tanto como para que pasara eso, pero pode pasar. Pero mira, eu, por exemplo, agora cobre non ten moito sentido botar, porque xa están as plantas cheas de tomate e tal. Prefiero mantelos, porque agora sí que van a empezar a entrar os hongos, cuidado. Si hasta ahora era probable, agora é científicamente asegurado que van a empezar a entrar hongos nas nosas hortas. No tomate, pois, botritis, oídio, mildio polvoroso, mildio do seco, podeche entrar alternaria, poden entrar moitas pestes. Pestes do tomate, moitas, agora, porque empeza a facer humedasa polas noites, non se cambian as plantas polo día, hai temperatura, os hongos están genial. Entonces, algo hai que botarlle. Eu voulle a botar, agora vounos a manter con leite con bicarbonato, cola de cabalo, reforzando con purín de ortiga por riego, con humus de lombriz, porque os hai que reforzar. Unha planta fuerte enfréntase a unha enfermedad de unha maneira totalmente diferente a unha planta débil. Entonces, acordadevos de reforzar, de facerlle como un fertilizado extra, así no medio da temporada. Non lle ven nada mal. E acordadevos de regalos ben, E o leite con bicarbonato, pois, claro, por suposto que sí. Hola, desde Brasil, que tal, Rosalía Rodríguez, que tal estás? Moi boa tarde. Pois mañán vou sementar as xudías baixas. Vas a tempo de sobra, o sea, eu poño un pauiño e espicho 2 ou 3 xudiñas aí nese pauiño, porque senón depois tamén pasa o terremoto de Lolo, non ve, capa para diante. Entonces, poñemos cana, temos como un código secreto en Morse, poñendo cana, aí non se toca. Yo tamén compré
Pues mañana vou sentar. Yo también compré planta de pepino melón por internet, ya están cuajando los frutos desde Guipúzcoa. Vale, pois genial. Si xa ten os frutos, dalle tempo. Vivindo así na mitad do Cantábrico, aínda temos un par de meses con sol, con caloriño, así que espero que poidas probalo xa este ano. Xa non só do peramelón, tamén tes culpa de que moitos volvamos a ter horta. É verdad, pero mira, con esa culpa cargo ben, cargo a gusto. Estou, o sea, é que me encanta que me digan, moitas veces vou por aí, eu mesmo nos comentarios ou así, non, a través das redes e así, e dime, cando me di a xente que joder, dame ganas de volver á horta ou volvín a plantar por culpa túa, volvín a ter horta e tal. Iso é maravilloso, porque a horta é unha terapia, é un estilo de vida, marcache a vida de outra maneira, o sea, como que aprender non, porque aprender só sabíamos, deixámolo olvidado, volvemos a recuperar da nosa memoria que os tempos marcos a naturaleza e hai que saber esperar. Non, eso de ter prisa, mira, só temos en internet que todo é mirar así vídeos para arriba, veña, next, temos presa por todo, ten presa, os coches pitan, temos presa para todo. E a horta ponnos os pés na terra e dinos, pois eu non quero apurar tanto, se queres coller un tomate, vaiche a levar un ano enteiro, coller a semilla, plantala, coida ben, rega, bótalle leite con bicarbonato, abona, fertiliza, trasplanta, coida, entutora, poda, volvelle a botar algo, tal. Tens que agardar moitísimo. Apréndeche algo que xa sabías, que a vida non todo é correr. A vida tamén é esperar. Entón, para min é como unha terapia, o sea, para min a horta é terapéutica, aparte de que unha regalía chegar á casa cas cousas cansada como unha burra e encher a cociña de tomates, pimentos, calabazas, berenjenas, de todo, e depois sóbrame moito e vai de volta para baixo, vai para a horta e meto na composteira ou na vermicomposteira ou tal, quero dicir, pero bueno, eu pecho o ciclo, todo que collo na horta volve para a horta porque vai para a composteira ou boto as galiñas ou... Quero dicir, todo volve ao seu, non? Pero é unha regalía chegar á casa isto penso moitas veces, dicir, a comida de hoxe, o único que non é meu, da miña horta, é o aceite e o sal. O resto é todo da miña, feito por min, feito así con estas mansiñas. Iso é unha delicia, vamos. Ola, moi boas a toda a comunidade. Hoxe fun dar un paseo e vin nun balcón en maceta unha planta de pepino melón. Estaba preciosa e chiña de frutos. Eu podo ben con esas culpas. Moito me gusta que me botedes a culpa de volver a plantar, de ter ganas de volver a poñer na horta uns tomatiños, na horta ou nunha maceta. Sabedes, o pepino melón nun balcón. Quen non o ten é porque non quer, que se pode poñer en calquera lado. Pois xa che van nacer solos por todos os lados. Eu donde nacen os deixo a non ser que molesten. Bueno, pois vouche facer caso, vou nos a plantar en unha macetiña. Teño moitos tomates cherry, maravilloso, Diolos dea. Só queda agardar a que maduren. E teño tamén moitos girasoles. Creo que tamén son un pouco cómplice de que agora todo o mundo poña girasoles na horta. Entón, isto é maravilloso tamén. Téndolos que poñer. Para min xogan unha parte importantísima na atracción de insectos polinizadores, porque os girasoles son tan altos que chaman a atención desde moi lonxe. Entón, pois, eso, que veñen os paxariños que veñen a comer para equilibrar o sistema. Veñen, comen, vanse, e quedan ou anidan e alegran a vida. Así que, girasoles, todo o mundo girasoles na horta. Hola, moi boas tardes. A que horas chego? Se te dixo eu, Begoña?
porque faltan 10 minutos, pero bueno, ben vida, 10 minutos son 10 minutos. El centro de Asturias me lo mandaron en maceta, del centro de Asturias, a través de internet, pero en España, xa dixía eu, bueno, pois que xa van en Asturias, que a cómplice fun eu. Me lo mandaron en maceta e venía un pouco achicada, porque hacía moito calor, pero enseguida recuperou. É que é o que ten Alicia, que recupera super ben, super rápido. Pois alégrome moitísimo de que alguén se poña a facer esquejes e que aos vendome que non se pase no precio, porque de verdad que se dá super ben. Calquera, ti colles unha rama de pepino melón, sin raíz, e córtala en 10 cachos, plantas así os 10 cachos, e se non lle falta agua a esa terra, 8 van arriba. O sea que se dá super ben, super ben. Mis tomates non medran, pero desde Narón fallastes ti, non fallaron os tomates, ou a terra non estaba adecuada. Por certo, a persona que ela marchou, non a que me dixo que lle dera un consello de que facer nun terreno que iba a empezar a plantar e tal, porque non volvín a ver o seu mensaje. Dixenlle, dime de onde eres para te explicar ben como facer e tal. Pois non volvín a ver o seu mensaje. Ola outra vez, es para decir que hice helado con kéfir e frutas tropicales, está moi rico. Ui, espera, teño que pensar, porque a ver, si pos solo o que é o kéfir colado, o kéfir ten moitísimo suero. Entonces, si ten moito suero, o helado non vai a estar tan rico porque cristaliza, e os cristales pois non son agradables, non? Para facer helado hai que usar nata, o sea, densidade grasa, non podes usar un líquido, a non ser que fajas helados de hielo, pero entón estou pensando, eu, porque me estás facendo unha idea, claro, agora isto teño que probalo, Alicia Fariña, estadesme metendo vicios no corpo que non necesitaba, ou sí. Pero penso, vou coller o kéfir, vou no a poñer a filtrar como se fora para sacarlle o suero para facer queso, e esa especie de, porque depois a solo queda a materia grasa, mezclalo, pois sí, cunhas fresas, por exemplo, que colla da horta, que lle bote bastante azúcar para que solten a súa propia agua, e despois iso mezclalo co kéfir. Estásme dando ideas, Alicia. Dime como fixestes ti, para eu saber. E depois terei que empezar a experimentar a facer helados de kéfir. Estou ben e veo que ti tamén. Pois alégrome moitísimo, Rosalía, moitísimo, de que esteamos todos ben. Nusca, é unha planta que conseguiche este ano. Tela na horta, creo que se come a raíz. Vale, xa sei. Vai estupendamente, vai moi ben. Chámase... Yacón. Chámase Yacón e vai como un tiro, está enorme. É o primeiro ano que a planto. Non me atrevo a dicir que vai a ter moi boa colleita ou que me vai a gustar ou así. Eu este ano probo, o sea, levo anos tamén atrás dele, porque xa vos digo que os asiáticos levanos ventaja en moitísimos cultivos, e foi a eles os primeiros que vin, e vías aquelas hortas tan grandes, e iban como se fora cun machete, e chas, cortaban, e facíanlle así a raíz que quedaba, sacaban así para arriba, facíanlle así con machete, e a mi má empezaba a caer agua daquela raíz, e comían así, e dixo, mi má, eu quero probar eso, unha vez sola, ainda que sea na miña vida, e por iso estuve atrás dela, pero vai genial, o sea, si me gusta. Despois vou a insistir a mirar ben os vídeos, como se cultiva mellor, para que me vaia mellor. Eu penso que lle dei sin ir demasiados chupóns, fillos, abaixo. É que iso que non é moi bo para a planta, pero é algo que eu penso por lógica. Non é que o ler en ningún sitio. O sea, a planta vai ben, non me preocupa, está ali, non me ocupa... Bueno, o sitio sí que ocupa porque... ocupa como 1,5 metro cuadrado, 1,5 metro de diámetro, que me ocupa casi medio bancal ela sola.
Plantina no bancal, porque no bancal non encharca, e cando a puxen na terra debeu de ser aínda, non sei se foi febreiro ou así, ou xaneiro. Entón, claro, pois, bueno, xa vos direi que tal o llacón. E hoy por la mañana fui a coger unha lechuga e me deparou con a ver, que aquí hai, corrixeulle moito a Vanita. Hoy por la mañana fui a coger unha lechuga e me deparou con cochinilla de raíz. Que hago? E me deparou. O sea, nunha lechuga tiñas cochinilla na raíz, nunha lechuga, pero non pasa nada. Quero dicir, comes esa lechuga e xa está. Si a sigues tendo ali na terra, dis que ao mellor tes cochinilla na terra. Mira a terra, porque eu non entendo moi ben o mensaje. Fui a correr unha lechuga e me deparou con cochinilla de raíz. Entón vas a ter que volver a escribir o mensaje. Xa fixen mermelada de fisalis, a culpable tamén fonches ti. Celi, estou encantada de que fixeras a mermelada con fisalis, porque para min digo e direino sempre, unha das mellores mermeladas. Mira que me gustan todas as mermeladas, e moitas veces aproveito frutillas ou algunha hortaliza ou así, e fago mermelada porque eu, pois aquí na casa comémola, comemos bastante, ademais. O que pasa que eu a min a mermelada non me gusta a da compra, porque botanlle demasiado azucre. Eu non sei se sabedes, pero para que unha mermelada se considere mermelada como tal, o sea, que teña o nombre de mermelada, ten que ter mínimo o 60% do peso da fruta xa limpa, o 60% de azúcar. Quere dicir, se ti botas 1 kilo de fruta limpa, tens que botar 600 gramos de azúcar. Para mí iso é unha tremenda barbaridade. O sea, eu botolle a mitad da mitad, e menos aínda. O sea, eu botolle 100 gramos a 1 kilo de fruta, 100 gramos, 150, dependendo tamén da fruta ou así. Non é o mesmo facer mermelada de tomate, cando o tomate ten o rojo intenso de bandeira española, que facelo cos tomates que aínda están un pouquichiño amarilliños ou tirando a verdes. Non é o mesmo, nin é o mesmo facelo pois con pimento verde que con pimento rojo. O pimento rojo cómese moito mellor que o pimento verde, quero dicir, pero eu botolle moi pouquiña mermelada, moi pouco azúcar á miña mermelada. E o fisalis, a min gústame moito a mermelada de fisalis porque é agria, e gústame ese toque agrio, ácido, que lle aporta. E tamén das freixoas, das amoras, das fresas que non están aínda moi verdes, dos arándanos que tamén teñen así ou aqueles, a min gustan esas. Me encanta tocar el suelo sin guantes. E descalza? Bueno, eu descalza ando sempre. Eu acabas a chuvia e ando descalza por todo. Traballo na horta descalza, bueno, a non ser que teña que coller a lagoña ou así, ou teña que andar con pedras ou un traballo que me poda lastimar, pero senón eu descalza, sempre. Eu vou calzado aos sitios porque tal, pero eu na casa sempre descalza, encántame estar na horta descalza, aínda que ás veces pise unha pedra e faja au, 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 au. Pero bueno, eu teño un traballo bastante duro, auxiliar nun geriátrico, e meterme na horta, volvo a revivir e a tranquilizar o corpo. Pois, Monse, toda a razón, porque aparte de que traballar nun geriátrico non é só o traballo físico de ter que mover a unha persona, non para darlle a volta ou axudarlle ou asealo ou así, sino o traballo psicológico. Iso ten que ser unha carga tremenda, porque é todos os días, ver unha persona, falar con ela, que se deteriora ou que non se acorda de ti de un día para outro, iso é durísimo. Entón, claro, traballar na horta compréndoche,
totalmente. De feito, eu, cando estou moi cansada ou moi saturada de traballo, porque ás veces sáleme polas orellas o traballo, paro, voume pa a horta. Voume pa a horta, saco as galiñas, deixoas andar por ali, séntome na terra, séntome na herba, deítome ali a mirar pas galiñas e xa me pasa todo mal. Todo. Ou voume ao monte ou voume á playa, teño o privilegio de vivir ao lado de río, de mar aberto, de ría, de monte, teño todo a medio tiro de pedra. Eu estou de vacacións, Nusca, teño unha tomateira con follas color rojiza, que poden ter? É que sin foto, cada canto tempo podo alternar leite con bicarbonato e cola de cabalo. Pois mira, agora que hai máis intensidade e peligro de hongos, podes botalo unha vez á semana, cada unha vez á semana. O sea, pon, por exemplo, os sábados. Pois os sábados botas. Que botín a semana pasada? Isto, pois esta semana o outro. Podes alternar unha semana unha. Agora que empeza a intensidade, se non podías espacialos máis. Pero se empeza a vir humedade e calor, podémonos meter en problemas cos hongos, ao final é que xa son as 9. Yo los compré en unha página que é catalana e me los enviaron maravillosamente bien empaquetados. Joder, canto me alegro, moi ben. Yo tamén estou haciendo mermelada de fisalis, pues tengo muchos e tamén hago con pouco azúcar. Adela, un consejo. Se tes moitos fisalis, isto encántalle facelo a miña nai. Miña nai encántalle botalos en cousas ao forno, en peixe, ao forno, en carne, ao forno, sabes? Ou en guisos, tamén os bota. Botaos a casi ao final, cando está a comida. Entón, ela, cando temos así moitos e collemos e tal, sacos do farolillo e congelos. Congelos non se pegan uns aos outros nin nada, tenos ali nunha bolsa. E cando fai unha comida, colle un puñadiño deles e botellos á comida, ou ao guiso, ou ao xurelo ao forno, ou así. E come os tomatillos, porque lle gusta moitísimo como explota iso así, non? Entón, pois, douche unha idea. Se os congelas así inteiros, valen perfectamente para botarlle ás comidas, que non se desfán, non rompen, nin así. A ver, sí que aguanta o ano, é un limón, exprimo mellor en Angelec. A min tampouco me gusta a mermelada, lago incluso, le añado limón como conservante. Tamén eu, bueno, moitas veces non. A inmensa maioría das veces as miñas mermeladas levan limón. Por non che dicir o 100% das veces. Porque gústame moito o seu sabor. Eu teño limóns na horta e pareceme unha maneira de aproveitalos. O de dentro exprímollo e a piel botolla toda, sempre, as mermeladas. Ollo, eu quítolle, non, o amarillo, canto menos blanco leve, mellor. E pico a todo, chin. Bueno, se vistedes algún vídeo meu facendo unha mermelada, me extrañaría moito que non levara a tona de limón nesa receta, porque o boto sempre. Entón, eu pico, chu, e incluso ás veces espero a triturar a mermelada, non? Porque eu a mermelada moitas veces trituro, outras veces non, que lle deixo os tropezóns, pero moitas veces tritura. Bueno, pois espero a triturala para lle botar a tona do limón, para encontrarlle despois os cachiños, ese sabor tan intenso a limón, é unha pasada. Eu non teño cola de cabalo e xa empecé con leite con bicarbonato. Sigo con el. E os fisalis na ensalada de tomate están buísimos, sí, claro. E os fisales con kéfir, de todas as maneiras. Pero, Celi, faime caso, mira, a través de internet vas a poder, fálame agora aquí en calquera vídeo de que teñas aquí de YouTube, e se queres mandoche un enlace de onde comprar cola de cabalo, e que xa un arbense, a que ten que ser, porque é baratísimo, o sea, un saco de non sei se é de 1 kilo, pero seca, desecada, pero o saco de 1 kilo é un saco grande, por 19 euros, 20 euros ou así. É baratísima porque van a facer na casa.
como a da casa non hai, nin comprado nin yo. O sea, o millor é o da casa, para min é mágico. E despois falo, según a miña receta, de coses a cola de cabalo, e congélalo en botellas no congelador. E xa tes pa 2 anos, pa 2 temporadas. Pódelo aínda facer estes días para estes tomates que tes agora. Entón, os que irades e teñades interés, faládeme agora en calquera vídeo, non ten que ser nin este directo, nin ten que ser en calquera outro vídeo daqui de internet, e poño vos o enlace da mellor cola de cabalo que encontre en internet, e poño vos o enlace, así comprádela, que pode valer 20 ou 20, todo máis 21 euros ou 22 ou así, se non a subiron agora últimamente, porque ya teño mandado moitísima xente. É verdad que vos vai a levar toda unha tarde e poñerte a ferver, a enfriar, a non sei que tal, sí, pero é algo que ides a facer unha vez, que depois xa está feito, é congelado, en a nevera dura meses, porque eu no vídeo penso que dixo que vos pode durar 4 semanas ou 6 ou así, meses, porque tuven aí botellas eu e estaba perfecta, rescindendo a gloria bendita, feita na casa e outro mundo. Nada, ponme o enlace para a cola de cabalo, porfa, pero non aquí. O sea, este é un chat que a min non me quedan estes mensajes gardados. Agora, que xa nos imos agora, cando deixe este vídeo, escribídesme, mándame o enlace da cola de cabalo, e xa vos lo mando, poño unha hora con vos, e mando vos a todos os que mo pidades. E nada, outra cousa, vamos a descansar, non nos vemos en 4 semanas, o sea, eu quero que vayades de vacacións, que non esteades aquí, bueno, a ver nos vídeos sí, pero hoxe é o último domingo, porque despois temos en agosto, o sea, son 5 domingos, o día 2, o día 9, o día 16, o día 23 e o día 30, sin directos. Vamos a descansar en agosto e volvemos o domingo 6 de setiembre á mesma hora, de 8 a 9, e despois, se queremos, no primeiro directo, se queredes cambiar a hora, cambiámola. Se nos fai moi tarde, ao mellor ás 8, xa cambiamos, vale? Porque, claro, en agosto ao mellor a xente está máis de vacacións, pero en setiembre xa hai que ir a traballar, os rapaciños para a escuela, entón, pois eso. Bueno, pois nada, xentiña, disfrutade moitísimo das vacacións, paseade moitísimo, un bicasfo enorme para todo o mundo, pero en especial para a fiñada, que está aí, un bico moi grande para o rapaz este que está con súa abuela no hospital, e que ojalá poida ir para a casiña, po que sea, porque ela quer ir. Nada, que nos vemos á volta das vacacións. En setiembre estamos aquí, a pie del cañón. Moitísimas gracias pola vosa compañía aquí, por apoiarme tanto nos vídeos, porque o último vídeo que puxen vai super ben, bueno, podía ir moito mellor, pero non me queixo porque vai moi ben, así que gracias por compartilo tantas veces, porque o último vídeo foi o dos tomates, o sea, como fago eu a receta do tomate con patatas. Chegaronme moitísimos consellos de xente dixíndome que o facían tamén botándolle pimento, con patatas cocidas, tal. Bueno, pois, genial. Así que nada, moitísimas gracias sempre polo vosso apoio, por estar aquí, por compartir os meus vídeos, por velos. A Ignacia, ou a Gracia, como é a Gracia ou Ignacia, que sempre vos está recordando, hipeade, mirade os anuncios. Así que gracias por todo. Eu xa che boto de menos. Gracias a ti, Nusca, por todo o que nos enseñas. Moitísimas gracias a todos vós. Bicos, pasade un bo verán. Vémonos á volta, vémonos en setiembre, aquí estaremos con todas as ganas do mundo. Coidádeme ben das hortiñas e coidádeme moito de